estaba falando de que eu non acado a comprender ben na filosofía o tema da estética. A estética da verdade, pois xa podemos remontarnos a Platón, que decía, non? Que a verdade era a beleza. E hai unha cousa no amor, porque a min o amor segue a parecerme esa emoción tan básica no ser humano que é a que nos permite ser unha sociedade, unha tribo, e que isto sexa precioso, vincularse. E cando vexo todo isto dos apegos e ves como o poder absorbe esa dor das mulleres, neste caso, é que eu vou falar con perspectiva feminista, porque como vou falar se son unha muller? E crea cursos e tenta que nos... Hoxe non pode chegar o poder cunha mensaxe como a falanxe, e crea nas mulleres a necesidade de adaptarse. E daquela xa, por nós, sí, romantizamos todo e adaptámonos e coidámonos dunha forma moi errada. A idea do evitativo que foxe e a estética da verdade sería algo como: se foxe, non te quere. E esa é a única verdade. E daquela ti tes que seguir adiante. E como eu estou ca saudade, sí, e a ti isto doeche. Dá medo, porque és humana, e conéctate coa soidade. E daquela tes que conectar coa túa soidade ontolóxica e transformar todos eses paixóns e afectos pasivos, o medo, a tristeza, a carraxe, en activos. Seguir adiante e facer a túa vida por ti, facer como Angelina Jolie e eu. E iso é precioso. Iso é a estética da verdade. A estética da verdade é que se che fai ghosting, non lle importa que ti sufras. Se non lle importa que ti sufras, non lle importas ti. Pon por diante o seu prazer inmediato, o seu alivio inmediato, ca túa dor. Que as mulleres non poden estar esperando que un home volva. Sabes, ese é romanticismo do machista, do que pretende que a túa dor, porque te abandonaron, se faga escrava desas paixóns pasivas e se adapte a elas, e ti vivas niso, e iso resta potencia vital e alegría. E o patriarcado, que ao final é un tema humano, xoga con iso, con que as mulleres sexan escravas das súas paixóns pasivas. E cando as transformas en paixóns activas, e fas a túa vida e dis, pois é certo, os homes pois xa pasaron pola miña vida, non lles gusta que eu sexa libre, non me queren coidar, pretenden vir cos seus problemas, pero nunca atender os meus, porque os deles son peores, desfrutan, por exemplo, de saber que volven, eu estaba á espera, e volvo estar aí, e que a miña ansiedade, esta ansiedade normal que nace do abandono, se fai escrava desa propia ansiedade, e iso vólveme máis emotiva, entrégome máis, sí, e de repente confúndese con amor, esa paixón, Dios,
como lle todo. Porque a dopamina ten isto. A dopamina non é un neurotransmisor do amor, é máis do desexo, é si, como lle todo. Enténdese? Pero é que é certo. E daquela iso chamámoslle, buah, e tal, e el sinte, buah, a tipa tolea por min. Pero iso é ser escrava desa paixón pasiva. E se ti decides transformar isto nunha paixón activa e ti non o queres, aceptas a verdade de que non te quere, de que non lle importas, de que el, que tamén é escravo dese patriarcado e desas paixóns pasivas, arrástrate e dis, en realidade, quere que eu sufra, quere, sabes, crear ese vínculo traumático realmente. E é preciosa a estética da verdade. E pasa que ademais que a saudade tamén se explica moi ben. A saudade aplicada á muller, non? E conectas ca soidade ontolóxica porque vives nun mundo donde o mandado é todo isto e ti és un pouco a bruxa, sí. Esa meiga que está aí na súa casa as súas cousas e lendo libros, é así. E é preciosa a estética da verdade. Eu non hai moito falei dunha señora que eu fun ver en varias ocasións a Baio, que dicía, ela non liu a Spinoza, pero ela explicou cando se divorciou despois dun matrimonio bastante parralleiro e tal, que comezou a ir ao baile e ela vía que os homes, non, bailaban, pero que eles buscaban outra cousa. Ela, a ver, é máis bella que a min. Pois buscaban, viúvos, divorciados tamén, pero eran aqueles anos dos primeiros divorcios. Pois buscaban outra muller para o sitio que se encargase de todo, non? E ela daquela dixo, non, porque eu o que quería era que me bailase ben, sí. Ela o que quería era ir xuntos ao baile e conservar esa alegría. Quería un home que tamén transformase as súas paixóns pasivas en activas e que esa alegría de vivir que ela tiña, que a explicaba tan ben co do baile, que me baile ben e tal, compartila. E ese que cada un fose a causa da alegría do outro. E que a señora explicaba tan ben. Era Spinoza e falaba pois da súa saudade, de como ela, realmente ela falaba de como ela conectou ca súa saudade, con esa soidade ontolóxica e transformou, non sei, eu estiven ali na súa eira e tiña os seus cans e a súa vida que é disidente tamén. É preciosa, esa señora é preciosa e a súa vida é preciosa porque é a estética da verdade, da súa verdade, de que ela quere ter esa potencia vital e compartiría. Esa señora tamén é Angelina Jolie. E ela ia aos bailes e ela compartiría, pero os homes buscaban outra cousa. Que non tiña que ver con ser a causa de que esa alegría e esa potencia vital dela tivese unha causa externa que era el. E iso é patriarcado. E iso é Spinoza aplicado e visto con perspectiva de xénero, e iso é a saudade. E eu, ao longo da miña vida, coñecín moitas mulleres con esa estética da verdade, que decidiron non refacer as súas vidas, porque, para que? E sempre están un pouco sinaladas como é que é moi rara, nada lle val. Sí, antes era isto, nada lle val, quedou aí soa, non sei que. E hoxe é tamén un pouco esa muller, como podo ser eu, ou Angelina Jolie,
sí, que somos como a señora de Baio. Isto que chaman a interseccionalidade, sí? A señora de Baio como a Angelina Jolie. Máis aló da clase, do teu contexto e todo máis, somos mulleres. Pero a señora de Baio máis eu, aí tamén podes ver a saudade. Esa conexión co ontolóxico e con esa soidade e esa estética da verdade de decidir conservar a nosa alegría como a Spinoza, é dicir, a nosa saudade, e, como diría Ramón Piñeiro, transformando incesantemente, trascendendo incesantemente eses homes que dicía a señora de Baio, que si querían bailar e querían, pero hai sempre o patriarcado, hai sempre un ter o poder sobre dela. Eu, noutro contexto e noutros tempos e tal, tamén o vivín. Angelina Jolie tamén o viviría, e moitas mozas, por máis que lles vendan todo isto, tamén o van vivir. Iso é saudade. Iso é saudade con perspectiva de xénero. E iso é estética da verdade, iso é unha disidencia das mulleres saudosas e que somos preciosas porque aceptamos a verdade. Non te quere de verdade, non te quere xenuinamente, non quere coidar de ti, non quere ser a causa da túa potencia vital e da túa alegría de vivir. Eu creo que se entende. Eu nunca acabei de entender o da estética na filosofía.